A relación entre mulleres, ciencia e tecnoloxía foi, sobre todo, posta de manifesto, xa nos poñemos no século XX, polos estudos de xénero e ciencia que tiveron a súa orixe nos países anglosaxóns, por iso poño aí en inglés, e se consideramos, desde que chegaron estes estudos, se consideramos a historia da ciencia e da tecnoloxía antes de que fosen consideradas como tales, porque xa vos comentarei que a ciencia non se institucionaliza ata ben entrado o século XIX, e falo de ciencia occidental, non falo de ciencia oriental, no seu momento a ciencia chinesa foi primordial, pero eu falo de ciencia occidental, que é do que sei. De ciencia chinesa sei un pouquiño, porque estudei cando a tese, pero non vos vou agobiar ca ciencia chinesa. Pois ben, se revisamos a historia da ciencia, acharemos moitas máis mulleres das que recoñecía, porque actualmente sí que hai xa uns relatorios bastante extensos e unhas relacións bastante extensas de mulleres notables na ciencia e na tecnoloxía, pero de onde vimos? Pois as universidades nacen en Europa no século XIII e as mulleres se lle impide acceder ás universidades, incluso as de clase alta. Non poden entrar ata o século XX. En España, en concreto, ata 1910, non puideron entrar na universidade e as carreiras de enxeñería non se puido acceder hasta prácticamente a Constitución, que é de Antón, da que a vos pareza que ten moitos anos. Mais as mulleres sempre loitaron pola súa presenza, primeiro na filosofía, porque a ciencia occidental primeiro foi filosofía, a filosofía era unha disciplina que englobaba todas as ciencias, e despois nos estudos e na ciencia. A ciencia moderna, que non a contemporánea, nace en Europa entre os séculos XVII e XVIII. E o que vos decía, a ciencia occidental non se profesionaliza ata ben entrado o século XIX. De maneira que algunhas mulleres que puideron acceder á ciencia no século XVII ou XVIII, de Pirineos para arriba, porque a situación de España era hispanicis diferent, ata ben entrado o século XIX non se institucionaliza. Pois cando se institucionaliza, as mulleres volven para casa. Por exemplo, en Italia, as mulleres no norte de Italia eran profesoras, mostrareivos algunhas, profesoras de universidade, científicas, pero cando a ciencia se institucionaliza, entón as mulleres para casa. Ben, entón, podemos nos preguntar, e que había antes? Se as universidades nacen no XIII, a ciencia no XVII e no XVIII, no XIX... Pois que había antes? Pois había filosofía grega, que é o antecedente da ciencia occidental, abranguía todas as disciplinas, pero non incluía a técnica, porque en Grecia a técnica era considerada cousa de clases baixas ou mesmo de persoal sometido a escravitude. Despois foi diferente. E aquí, alquimia. Alquimia, seguramente que vos contaron que era unha panda de xente pirada, que buscaba o ouro e non sei que. Bueno, a cousa é máis complicada. Pero hoxe non teño tempo para disertar sobre alquimia, porque eso necesitaría outra conferencia. E aí temos mulleres como María Hebrea, da cual non hai ningún grabado, ni ningún debuxo, o único que se conserva é a recreación, como podedes ver aí a vosa esquerda, do tribicos, que era un alambique precursor dos alambiques actuais, como aqueles nos que se fai aguardente, para entendernos, ou como os que usades nos laboratorios para destilación, pero tiña 3 brazos. E tamén foi inventora de fornos para fundir metais, de maneira que María Hebrea foi a primeira alquimista que se coñece, importante, e foi precursora da metalurxia. E tamén había mulleres, pero sobre todo eran mulleres anónimas, que practicaban a medicina, como podedes ver nese grabado de abaixo. Había abadesas moi famosas, como Hildegarda de Bingen, que é esta que tendes aquí á dereita, que era unha abadesa alemana que tiña moitísimo poder e que decía que Deus lle inspiraba pois o modelo do universo. Non sabemos se ela o decía porque de verdade o creía ou o decía para que non a queimaran na fogueira. Eso está sin determinar. Pero, bueno, en calquera caso, tiña un monxe que era o seu secretario, o cual era para o tempo, estamos falando do século XIII. Houve outras mulleres, como Trátula de Salerno, que fixo escola de medicina, e milleiros de mulleres anónimas. E esta que tendes aquí, abaixo, á dereita, é Hipatia de Alexandría, que ao mellor, se alguén viu a película de Amenábar, a Hipatia, fala dela. O que pasa que históricamente está regular. Amenábar fixo unha cousa moi mona, pero históricamente regular. Ben,
Así que as mulleres son excluídas das universidades, século XIII, e cando se crean as academias científicas, fora das universidades, a ver, se hai alguén que queira falar, que me diga algo, que levante a man, que foi un profe de instituto, recordade, que sei como funciona isto, se alguén quere decir algo, levanta e eu paro. Senón, desenvolveron múltiples estrategias para acceder á ciencia, non foron vítimas pasivas. Unhas se foron aos mosteiros, sobre todo as que tiñan pasta, que tiñan unha dote, e entón iban aos mosteiros porque ali era onde podían estudar, non se vían obrigadas a casar con un home co que non tiñan ningunha gana, e as que querían estudar e eran de clase alta ían aos mosteiros. E tamén se dedicaron, xa máis adiante, a botánica e a astronomía. Por que a botánica e a astronomía? Alguén pode preguntar. Pois porque a idea que tiñan os pais da ciencia era que, cando unha persoa fala, tres non poden falar. É que senón, aquí ademais hai eco e rebota. E aparte que se alguén quere sair, que saia, a mí non me parece mal. Por que a botánica e a astronomía? Pois porque os pais da ciencia decían que as mulleres viñalle ben dedicarse á botánica porque así se aplacarían os seus instintos, supónse que as mulleres eran luxuriosas e tremendas, entón aplacaban os seus instintos, ou a astronomía, porque daquela non había observatorios astronómicos dentro das instalacións, senón que había que observar o aire libre. E entón, non sei se se achegaban a Dios, pero de neumonía morrían bastantes, porque ademais tampouco había antibióticos. Así que, repito, as mulleres accederon á ciencia con esas estrategias. Escribiron baixo pseudónimo, actualmente hai bastantes libros que se está descubrindo que foron escritos por mulleres, pero que facían con pseudónimo, con nome de algún parente varón, non puideron incorporarse ás institucións e cando lograron recoñecemento oficial despois foron desautorizadas pola historia posterior. Bueno, aquí vos puñen unhas imaxes. Aquí a primeira pola esquerda é Caroline Herschel, unha famosa astrónoma agora, porque ela sempre viviu á sombra do seu irmán e ela era a que observaba e a que facía, etc., pero ela nunca aparecía o seu irmán John. Esta de aquí é María Merian, que foi a descubridora da metamorfose dos insectos. Esta, a do medallón, é Laura Bassi, unha profesora de universidade física, que se chamaba física daquela, que agora non imos entrar, pero física, na Universidade de Boloña, está ese medallón, está no claustro, e, sin embargo, despois houbo historiadores que negaron a súa existencia, cando ademais hai actas asinadas por Laura Bassi. Un exemplo, esta é Madame du Châtelet, que foi a introductora de Newton no continente europeo, que traballou con Voltaire, que o mellor vos soa, e Voltaire lle chamaba Lady Newton, pero nunca lle permitiron entrar na Academia Francesa e nunca fixeron caso dos seus escritos. Unha notable física, matemática, filósofa, cuxos escritos ainda se estudan actualmente porque son dunha tremenda complexidade. Esta, que está debaixo de Madame du Châtelet, é Anne Conway, que foi a precursora das famosas mónadas de Leibniz. Non sei se estudiastes filosofía, pero como naquel momento a filosofía iba con ciencia. E este é Mary Somerville, que divulgou a Laplace xa entrado o século XIX e se estudou a súa obra en todas as universidades europeas durante moito tempo. Bueno, é unha presentación. E as que non accederon á ciencia oficial, porque claro, hai mulleres que accederon á ciencia oficial, pero mulleres que fixeron achegas á ciencia e a tecnoloxía desde o traballo doméstico ou desde o que se consideraba a medicina, porque foron as primeiras médicas e farmacólogas hasta que no século XIII entran ás universidades, e o que ocorre é que, como ademais ata ben pasado o tempo os médicos, e digo ben médicos masculinos, non sabían prácticamente nada de medicina, intentaban curar por imposición de mans e vendo se os ouriños eran verdes ou amarelos. E estas mulleres, en cambio, pola súa experiencia, pois cuidaban desde os partos hasta as enfermidades, curaban ou non curaban o que podían, pois cas ervas medicinais,
foron precursoras da aspirina, aspirina que a Bayer se fixo de ouro. A aspirina, as primeiras mulleres que traballaron co acetil salicílico procedente do salgueiro da Selva Negra foron mulleres para curar as febres reumáticas. Que pasa? Que, claro, o ácido acetil salicílico tomado así a pelo, pois curaba das febres, pero tamén producía hemorraxias. Pero todo isto son historias que logo evolucionaron. Ben, pois estas mulleres foron reprimidas e duramente castigadas, torturadas ou queimadas vivas pola Inquisición, que durou ata o século XIX en España, tan tonte, como quen di. A Inquisición non foi abolida hasta a primeira década do século XIX en España, e ainda hai noticias da queima dunha bruxa no século XVIII. Isto que vedes aquí, a vasoira esa, é unha ilustración do Maleus Maleficarum, que era o que utilizaba a Inquisición, era, por así decirlo, o fundamento teórico da bruxería. É mágoa que non se xa verdade eso das vasoiras, porque fixadevos cuánta emisión de CO2 teríamos aforrado. Se puidéramos voar en vasoiras, compoñernos un chubasqueiro, un traxe de neopreno ou algo así, non precisábamos moito máis. Pero, en fin, aquí tendes un grabado dunha queima dunha bruxa. Estas mulleres non escribiron, claro, a maioría non sabía escribir, e os seus coñecementos transmitíase oralmente, algo así como pasa hoxe cas curandeiras e os curandeiros. E así pegamos xa un salto, imos ao século XX e XXI, non vos pregunto, pero supoño que Marie Curie polo menos vos soa, espero, que foi, de momento, é a única persoa que obtuvo 2 premios Nobel, un en física e outro en química. Pero parece que a historia das mulleres da ciencia acaba en Marie Curie, que aí tendes aí no medallón aquel, aí está Marie Curie, nunha foto que a favorece un pouco máis das habituais. Sempre busco imaxes un pouco máis favorecedoras que eses horrores da pobre Curie con aquel moño e aquela bata negra, que é toda unha tristura. Eu leín La vida heroica de Marie Curie, que escribiu a súa filla, traducido ao español, que foi a que me convenceu, ela e unha profa que me convenceron de estudiar química. Pero, bueno, é unha anécdota. Agora, seguramente, se vos pasara esa biografía e a leerades, diríades, eu non me meto niso porque para sufrir tanto non compensa. Ben, pois aí tendes a filla de... Algún exemplo só, A filla de Marie Curie, Irene Curie, e o seu marido Joliot. Aí non puxen o marido porque sempre poñen o marido e non poñen a Irene, así que agora decidín poñer a Irene e non poñer o marido. Aquí tendes a Magda Staudinger, co seu marido, Hermann Staudinger, que se ve aquí, que se ve aí na sombra. Co seu marido Hermann Staudinger foron a parella descubridora da síntese de polímeros. Todos os plásticos do mundo mundial, os que levades nas solas dos vosos zapatos ou dos vosos Converse. Bueno, se levades cousas de algodón por aquí, non. Pero todo o que levedes que sexa fibra, eso é un polímero. Non só son as bolsas de plástico, e reciclamos e quedamos felices como perdices porque levamos as bolsas de plástico e as botellas. Pois non, os plásticos invádennos por todas partes. A carcasa deste ordenador, este rato, todo eso son polímeros. Os polímeros son plásticos, o que pasa que é de diferente. Pois ben, Magda Staudinger nunca se lle recoñeceu, o premio Nobel levou no seu marido, e tivo a deferencia de decir que a súa esposa colaborara con el. Non fixo como Pierre Curie. Pierre Curie, o marido de Marie, cando chamaron para o premio Nobel de Química, Pierre Curie dixo que se non lle daban a María tamén, que el non quería o premio Nobel, cousa que o honra, pero non coñezo ningún caso máis na historia. Como moito chegan e no discurso do premio Nobel, ali recibindo as flores e a toga e el non sei que, din, bueno, sí, aquí mi señora que me ayudou en las investigaciones. Bueno, estou caricaturizando, pero realmente é máis ou menos así. Aquí tendes outra muller, Jaruiba Smith, a máis invisible das invisibles. Para localizar esta foto levamos anos. Finalmente localizámolo. Pois esta muller traballou con Marie Curie. Claro, que pasa? Que ela era polaca e traballou en Leningrado. Investigou sobre a televisión e patentou co seu marido un oscilógrafo, precursor da televisión, pero ninguén sabe dela, desconocida. Esta sí que
Isto sí que nos costou hasta que apareceu este libro. Apareceu ese libro que feito por investigadoras dos estudios de xénero. E a computación. Quen sabe que a primeira computadora, bueno, a primeira computadora non, porque ao mesmo tempo había varias, pero a de Estados Unidos, polas súas siglas en inglés ENIAC, que esta tendes aquí, entre 1946 e 1955, foron, bueno, aquí aparecen 5 mulleres, realmente hai outra máis, 6, que foron as que deseñaron o software, o hardware, e non sabedes en que condicións. Eran unhas salas inmensas, tiñan que andar, non as deixaban acceder a onde tiñan que acceder. E por que mulleres? Pois porque os enxeñeiros, e digo ben os enxeñeiros, consideraron que esa era unha tarefa moi aburrida. E o primeiro que pensaron foi, pois temos aquí, collemos unhas chicas matemáticas destas de estupendo expediente e as metemos aquí a que se aburran. Que pasou despois? Que cando xa a cousa da informática, a computación empezou a ser de interese, a casita, como sempre, como sempre. Imos xa o 21 e poñovos algún exemplo. Mulleres premio Nobel en física só hubo 4. Aquí tendes unha, 2, 3 Marie Curie e cuarta que é anterior, é María Wuppermeyer. María Wuppermeyer, que investigou, recibiu un premio Nobel en física con Hans Jensen polo modelo de capas do núcleo atómico e esta, como moitas mulleres, esta muller, como moitas outras, traballou no proxecto Manhattan. O proxecto Manhattan, por si non vos soa, foi o proxecto de desenvolvemento de enerxía atómica previo ao lanzamento das bombas de Hiroshima e Nagasaki por parte de Estados Unidos. Houbo mulleres e homes que non quixeron participar porque algo se cheiraban do que iba a acontecer, como, por exemplo, Lise Meitner, e entón foron xente que foi apartada completamente. Aquí tendes premios Nobel en Química do século XXI. Temos aínda unha do ano 22. E estas son as premios Turing da computación. Os premios Turing da computación son os equivalentes aos premios Nobel de Física ou de Química ou de calquera outra disciplina científica. A primeira galardoada foi Elizabeth Allen, que morreu en 2020, que a que tiven ademais o honor de falar, traductora mediante, nunha conferencia na Universidade de Santiago de Compostela, e ela decía que se as ciencias da computación se ocupasen máis de problemas sociais, habería máis rapazas que accederían a elas. Por que nos podíamos preguntar? Porque hai máis rapazas que acceden á medicina que rapaces. A parte da nota de corte, que efectivamente se entra por nota de corte e hai máis rapazas con boas notas en bacharelato de ciencias, pero tamén hai máis rapazas que queren acceder a carreiras de cuidados que homes. Pois ela dicía eso e se dedicaba, ademais, a dar conferencias. Hasta os últimos anos dedicouse a dar conferencias para animar a rapazas a acceder a ciencias da computación. E as outras dúas, estas outras dúas, premios Turing de Ciencias da Computación, de 2008 e 2012, e non hai máis premios Turing. E que nos pasa no século XXI? Pois que as desigualdades na ciencia persisten. Sí, é verdade que hai moitas mulleres, unha porcentaxe moi alta de mulleres nas carreiras científicas. Pero, onde non hai? Ou hai moi poucas? Nas enxeñerías. E en que enxeñerías hai mulleres e en cuales non? Hai mulleres nas enxeñerías agroalimentarias, aí hai unha porcentaxe moi alta de mulleres, e dentro da enxeñería industrial, dentro das poucas que hai, acceden, sobre todo, o grado en organización, que non ten que ver directamente ca obra enxeñeril, sino ca organización empresarial da enxeñería. En calquera caso, nas enxeñerías, a porcentaxe de mulleres, e non estou falando só de España, anda ao redor do 30%, 20 e tantos. Houve aí uns anos en que houve un acceso moi grande, cando, por exemplo, na Universidade da Coruña, cando o que había era licenciatura en informática, había unha porcentaxe de mulleres altísima, 60 ou 70%. Pero a licenciatura en informática, que se chamaba licenciatura daquela, pasou a chamarse enxeñería informática. Bueno, pois do 70% de mulleres baixaron o 20 e tantos. Simplemente o nome de enxeñería,
por aquelo dos estereotipos, fai que as rapazas non se matriculen. Habería que saber, bueno, eu teño unha hipótese porque os rapaces non se matriculan ou se matriculan moito menos en carreiras de saúde, como, por exemplo, a enfermaría. O que pasa que, bueno, a medida que a crise de empregos vai aumentando, pois empezan a ceder o mesmo que pasa co marisco. Antes había só mariscadoras e desde a crise de 2008, según me contan as miñas amigas mariscadoras, hai unha porcentaxe, hai un 10 ou un 12% de homes que entran a mariscar. Pero, bueno, si tal falamos no coloquio e se non, deixámolo para outro día. En calquera caso, é importante contar co talento das mulleres na ciencia e tecnoloxía. Somos máis do 50%, e no seu defecto o 50%. Se prescinden do noso talento, pois falta a metade do talento, a non ser que as mulleres sexamos parvas, e eu non creo que tal cousa aconteza. A ciencia non se atreve a dicilo. Bueno, dixo no seu momento, agora mesmo non se atreve a dicilo. E tamén é moi importante para conseguir os obxectivos de desenvolvemento sustentable dos que falarei agora. Non sei se sabedes algo da Axenda 2030, se non vos comento algo, porque, aparte disso, tamén temos un problema, e é que, cando se fala de sustentabilidade, non sei por qué, eso se refire ás ciencias da natureza. Non sei por qué a física e a química e as enxeñerías e as tecnoloxías non teñen nada que ver con iso. Porque non hai desenvolvemento sustentable sin ciencia e sin tecnoloxía. E non haberá desenvolvemento sustentable sin mulleres, que somos o 50%. Aquí tendes os 17 obxectivos de desenvolvemento sustentable da Axenda 2030 e eu ocupareime, agora vos direi, de mulleres mulleres presentes nalgúns destes obxectivos de desenvolvemento sustentable. Desenvolver os 17 é imposible. Incluso eses 5 ou 6 que vou desenvolver vai ter que ser de maneira rápida. E todos os obxectivos de desenvolvemento sustentable, según di con moito acerto ONU Mulleres, están atravesados polo DS5, que é a igualdade de xénero. Como vedes aí, a que se dirixe. Porque a igualdade de xénero non é só un dereito humano, e digo un dereito humano, non digo un dereito das mulleres, senón tamén un dos fundamentos esenciais para construir un mundo pacífico, próspero e sustentable. Non falarei hoxe, porque hoxe mundo pacífico pouco, próspero depende para quen e sustentable para ninguén. Acaban de aprobar na COP esa que se fai en Dubái, hai que fastidiarse, ir facer unha cumbre sobre o cambio climático en Dubái, e esta mañán ou onte lía que os clérigos desa zona din que como o petróleo é un recurso dado por Deus, con Deus non se pode discutir. Non me deu tempo porque o lín e xa tiña feita a presentación, pero me gustaría tervolo posto aí. Bueno, en calquera caso, as cousas non nos van moi ben, para o planeta non nos van moi ben. A xente que xa temos unha idade, seguramente non veremos moitos máis desastres, inda que isto vai moito máis rápido do que se pensaba, e eu non son catastrofista, pero non vai por bo camiño. De feito, con respecto á igualdade, ONU Mulleres fixo un estudo en 2022 e chegou á conclusión de que nos faltan 300 anos para acadar a igualdade. Claro que hai xente que o nega e di que é unha cousa ideolóxica, ideolóxico é todo, non nos engañemos. Ideolóxico é ideolóxico a parte de real, quen pensamos que hai unha brecha de xénero, e ideolóxico é de quen a nega. Así que ideolóxico é todo. É ideolóxico pola dereita, pola esquerda e polo centro. Que pasa? Que desde unhas correntes, basicamente, de dereita, se nos di que o demais é ideolóxico, como se a ideoloxía fose só dun patrimonio dunha parte do persoal. Hai ideoloxías fascistas, e son ideoloxías, o sea que ideoloxías hai en todas partes. Ben, de que vou falar? Pois vou falar de algunhas mulleres que as que chegamos a través deste proxecto que vedes aí, e así xa aproveito para agradecer a Deputación de Pontevedra que no seu momento nos financiou, presentámolo en 2023, Precursoras da Sustentabilidade da Axenda 2030. Se entrades nesa páxina web, veredes, hai unha guía, un libro moi amplo, hai un resumo e hai tamén un videoxogo. O videoxogo está feito, en principio está feito ata primeiros anos de secundaria, pero eu direivos que a directora do proxecto e as miñas colaboradoras e os meus colaboradores, que tamén o sabía, entramos e o pasamos moi ben xogando con ele. Como hai acceso libre, pois entrades na páxina da Deputación de Pontevedra,
Poñedes igualdade e en igualdade aparece ese que se chama banner, aparece aí e aí entrades e tendes acceso a todo. Ben, de que ODS me vou ocupar? Se me dá tempo. De educación de calidade, e alguén me preguntará, bueno, e que ten que ver educación ca ciencia? E supoño que non me preguntará ninguén, porque para chegar a ser científica ou científico, primeiro hai que pasar por moitos anos de educación obrigatoria, de educación posobrigatoria, de universidade, de formarse en centros de investigación en universidades. As empresas tamén teñen algunhas I+D+I, inda que normalmente o I+D+I o teñen fora, por exemplo, a Citroën, que temos en Vigo desde hai 1000 anos, todo o I+D+I está en París. En Vigo non hai investigación da empresa. Industria, innovación e infraestructura, cidades e comunidades sostibles, que ten que ver ca arquitectura, entre outras cousas, acción polo clima, que ten que ver con todas as disciplinas científicas, vida submarina, o mesmo, vida de ecosistemas terrestres. E comezamos pola educación de calidade. Aí amósovos a Irina Bokova, que foi directora da UNESCO, unha muller moi preocupada pola igualdade, e ela di que hai que facer da igualdade entre homes e mulleres un elemento central de todos os elementos de desenvolvemento. Non vos lo vou ler, podedelo ler, para iso está posto, pero trallo aquí porque foi unha muller clave no desenvolvemento da Axenda 2030 e en concreto do ODS 5. É a primeira vez na historia que a igualdade de xénero aparece como un obxectivo de desenvolvemento. Esta muller, seguimos con educación, Ernestina Otero Sestelo naceu en Redondela e morreu en Pontevedra porque xa veredes que o criterio de selección é mulleres desaparecidas, mulleres actuais, mulleres maiores, mulleres novas e mulleres de diferentes continentes. Mulleres que contribuíron ao desenvolvemento sustentable, a ciencia e a tecnoloxía desde as disciplinas científicas e mulleres que o fixeron desde o seu activismo e mulleres que o fixeron en colaboración. De feito, no noso caso, colaboramos moito cas mariscadoras. Estamos en zona marítima e para os proxectos de investigación, cando son sobre o mar, colaboramos cas mariscadoras. E na Facultade de Ciencias do Mar, obviamente, colaboran tamén cas mariscadoras, porque é indispensable. Por así decirlo, na facultade teñen o coñecemento científico, pero as que saben da cotidianidade do mar son as mariscadoras. Entón, se sabe que é unha colaboración moi proveitosa. Ben, pois Ernestina Otero, que foi unha mestra e pedagoga galega, foi profesora da Escola Normal de Pontevedra e colaborou co Seminario de Estudos Galegos e asinou o manifesto do Estatuto do Primeiro, o Estatuto de Autonomía, que non se chegou a implantar porque chegou o Xeneral Franco en 1936 e se cargou o Estatuto e todo o que houber. Que ocorreu? Que foi represaliada. Foi represaliada, foi depurada e, aínda así, sobreviviu dando clases particulares, pero aínda así axudaba as vítimas da represión franquista, recoletando diñeiro, comida, etc. Foi rehabilitada parcialmente en 1939 e regresou a Pontevedra e en 1951 faleceu. Esta outra, que igual vos soa máis, é Malala Yousafzai. Malala Yousafzai, que é Premio Nobel da Paz de 2014, que tonterías digo. Se naceu en 1997 e en 1914 era completamente imposible. Aparte que eu creo que en 1914 ainda non había premios Nobel. Ben, esta rapaza reivindicaba o dereito das nenas a ir á escola e os talibáns non lle permitían, prohibíranlles ir á escola. E ela denunciaba esa situación a través dun blog da BBC de Londres. Pero os talibáns souberon da súa identidade, fixeron un atentado contra ela no autobús escolar, dúas amigas resultaron feridas e ela resultou ferida de morte na cabeza, pasou un tempo entre a vida e a morte, ao final foise recuperar a Birmingham, onde reside agora ca súa familia, e protexida porque está ameazada de morte, licenciouse en Ciencias Políticas e sigue traballando a favor da igualdade e do dereito á educación
de todas as mulleres, porque a outra a dos homes está asegurada, das mulleres non. Bueno, asegurada depende en que países, porque en países dos chamados en vías de desenvolvemento tampouco hai acceso para todo o mundo, pero en calquera caso, cando o acceso é minoritario, sempre acceden os rapaces e non as rapazas. E xa imos co ODS9, que é Innovación e Infraestructuras. E aquí vos trallo a unha lideresa indíxena de Guatemala, que é Teresa Zapeta, que di que as mulleres indíxenas precisan traballar xuntas para enfrontarse aos retos. Para elas é indispensable acceder ás tecnoloxías da información e da comunicación, senón como se comunican entre elas sin medios, con esas distancias tan enormes, e entón teñen que desenvolver estrategias en todos os aspectos da vida. Pois Teresa é unha lideresa guatemalteca que ademais colabora ca ONU e que ten unha rede de mulleres importante que loita polo acceso ás TIC e polos dereitos das mulleres e das comunidades indígenas, non só das mulleres. Esta muller, doña Angelita, que igual alguén lle pode soar, que inda que naceu en León, sí que desenvolveu unha parte importante da súa vida en Galicia. Bueno, pois esta muller inventou unha sorte de enciclopedia que tendes aí abaixo, unha sorte de enciclopedia, un procedimento mecánico, eléctrico e de presión de aire para a lectura de libros, pero non conseguiu apoio para a enciclopedia económica, inda que a patentou, o cousa moi rara, porque que patentaran as mulleres no ano 60 era unha rareza, e agora recoñécese como precursora do libro electrónico. Claro, obviamente non era un libro electrónico, pero precursora do e-book ese que seguramente utilizades. Desenvolveu grandes labores sociales e como casi todas as mulleres que se dedicaron á docencia en España ata o ano 39, na que despois algunhas son fillas de familias que próximas á institución libre de ensino, que tamén o ínclito general Franco tamén borrou do mapa. Bueno, e esta chica con pinta de rockera, ou do que sexa, Joy Adowa, que é canadiana, pero a súa familia é de Ghana. E esta muller traballa, como vedes aí, esta muller traballa en sistemas de inteligencia artificial. E, ademais, ela concienciouse, xa era activista feminista, pero concienciouse de que pasaba ca inteligencia artificial. Pois que os sistemas de recoñecemento facial non eran capaces de recoñecían mal os homes negros e os asiáticos, pero as mulleres non recoñecían ben nin as blancas e, por suposto, as negras. E entón ela aparece moitas veces, non sei se seleccionei algunha foto, moitas veces aparece cunha máscara blanca. E deime de conta de que os sistemas de análise non eran capaces de detectar o meu rostro de pelo escura, ata que me puxe unha máscara blanca, di. A tecnoloxía non me vía, e eu pregunteime, onde están as mulleres de cor? Recibiu numerosos premios, como vedes aí, e no caso dos algoritmos matemáticos de inteligencia artificial, ou aprender en bases de datos con rumbos sexistas e racistas, os algoritmos non pensan, Non, é que é culpa do algoritmo. Ou cando imos por aí, non, é o programa. O programa non pensa. Como o seu nome indica, o programa hai que programalo. Si quen programa ten sesgos racistas e sexistas, o programa vai non reproducir. Hai que introducir outras variables. E hai unhas colectividades importantes que traballan precisamente, incluso na Unión Europea, o que se chama xustiza algorítmica. E esta muller é unha das lideresas da xustiza e, ademais da xustiza algorítmica, e, ademais, pídenlle asesoramento desde a Comisión Europea, e, como vedes, é unha rapaza nova. Non sei, bueno, para vos non é tan nova, pero para min sí. Pero, claro, tendo en conta que cando eu estudaba no Instituto Rosalía Castro de Santiago, que daquela era instituto feminino, había unhas profes e uns profes que eu decía, mi madriña, que xente tan bella. E despois, cando fui mirar, pasado o tempo, pois ao mellor era xente que tiña 30 e tantos anos, pero claro, para min que tiña 13, 14, 15, 17, era xente bella, pero bueno, agora mesmo para min, alguén que naceu no 89, na jovenzuela. Ben, imos entón ao DS11, que se refire a cidades
e comunidades sostibles, non só a cidades, sino tamén a comunidades. Non todo o mundo vive en cidades. Hai comunidades rurais, hai vilas, hai aldeas, e aquí en Galicia non teremos outra cousa, pero comunidades rurais temos bastante. A que se refire o DS11? A que as cidades teñen que poñer no centro a vida e os cuidados. E quen se dedica aos cuidados basicamente? Pois no 80% no Estado español os cuidados son cousa de mulleres. 80%. E por eso fan uns itinerarios distintos dos que fan a maioría de homes adultos, que fan uns itinerarios moito máis lineais. E as mulleres van aquí, ali, ali e alá. E as cidades non están pensadas para iso. Pois ben, aí trállovos uns cuantos exemplos de mulleres comprometidas ca arquitectura con perspectiva de xénero e, en concreto, co desenvolvemento sustentable. Esta muller é Pascuala Campos de Michelena. Aí tendes unhas frases dela. Nada cambiará mentres non haxa mulleres con capacidade de decisión real e vinculante que estean apoderadas. A presenza das mulleres na ciencia e na tecnoloxía non é condición suficiente para que cambie, pero é condición necesaria. Porque se non hai mulleres, ninguén vai ter unha mirada feminina. Que pasa? Que se hai mulleres que non teñen unha mirada específica do que como afecta isto, en particular as mulleres, como afecta a ciencia e a tecnoloxía, pois nunca haberá cambios. Pero que as haxa só non garante casi nada. Pascuala Campos de Michelena, que aquí tendes cando era nova, a mí sempre me gusta poñer fotos de mulleres maiores, pero cando eran novas, porque as científicas e as tecnólogas, antes de ser maiores, foron novas. E vos, que sodes xente nova, con sorte chegaredes a ser xente maior. Así que xa podedes ir respetando o persoal maior, non é por nada, porque nesta sociedade o persoal maior, e se considera maior, e xa vou dicir moito, de 50 anos en adiante, papá e mamá son un viejo e unha vieja que non se enteran de nada, a avó e o avó non digamos, e o persoal que atopamos pola rúa, pois é igual que lle callan os paquetes diante nosa, porque non nos baixamos a recollelos. Non vai a ser que as costas se nos renxan. Entón, xa digo, con sorte chegaredes a maiores e con sorte chegaredes a vellos e a vellas. E espero que non deixedes este mundo antes. Así que acordádevos disto que vos digo. Ben, esta muller, unha arquitecta activista e feminista, cunha familia que estaba ligada á Segunda República e tamén á Institución Libre de Ensino, fixádevos que sempre nos aparece a Institución Libre de Ensino. Foi a primeira arquitecta recoñecida en Galicia polo seu traballo profesional e a primeira catedrática de España na Escola de Arquitectura da Universidade da Coruña, nunha disciplina con perspectiva de xénero. Aí vos puxen unha igrexa de Sabucedo que foi restaurada por Pascuala, pero hai máis, puxen ese exemplo porque me parecía un exemplo bonito, porque a igrexa é o contorno, a contorna. E agora chegamos a dúas africanas. Xa vos dixen que iba a haber de todos os continentes. Estas dúas mulleres africanas, que tamén son novas, non sei quanto de novas, porque non funquén de atopar a súa data de nacemento. Por máis que a busquei, non funquén de atopala. Pero polo que se ve polas fotos, son xente nova. Bueno, nova desde a miña perspectiva, claro. Hai moitas destas mulleres das que vos poño ilustracións, que son ilustracións que aparecen nese proxecto. Nuns casos vos poño fotos e noutro ilustracións. Aquí poño ilustracións e fotos. E elas din que non falan só de cidades, senón de comunidades dotadas tecnolóxicamente. Fixadevos que agora, por exemplo, nas aldeas, pois a banca, a obra social de a banca, retira sucursais nas vilas pequenas e, claro, coloca caixeiros automáticos que moita xente maior non sabe manexar, etc. Bueno, pois hai que dotar pero non só hai que dotar tecnolóxicamente, hai que axeitar as tecnoloxías a xente de diferentes idades, a xente de diferentes comunidades, etc. O futuro, din elas, podería ser feminino e africano. Só temos que comezar por creer en nós mesmas, din elas. E aquí esta sí que é unha foto. Como vedes, aí na foto parecen rapazas novas. Repito, non sei quanto de novas, porque son arquitectas as dúas, así que eso se supón que tiveron que facer os estudos de arquitectura e que xa en 2017 fundaron o proxecto Matri Arquitectura, que tendes aí un
un debuxo, un fotograma de Matria Arquitectura que está creado para potenciar o papel das mulleres negras na arquitectura, na educación espacial e no desenvolvemento sustentable das cidades e das comunidades africanas, en armonía entre os seres humanos e o medio. Iso é moi importante, a armonía entre os seres humanos e o medio. A ver, agora resulta que humanizamos unha zona dunha cidade na que resulta que había un parque, non vou poñer o nome da vila porque... E entón resulta que deixamos 4 árbores bailando a muiñeira e o resto é chapa de pedra. Bueno, que conste que vin por aquí, por esta cidade dando voltas, vin algún exemplo diso tamén. Onde está o desenvolvemento sustentable? Onde está a loita contra o cambio climático? E quitamos as árbores, deixamos exactamente 4 árbores, repito, bailando a muiñeira. E iso, que? Ademais, a pedra ten moita inercia térmica e cando hai calor, despois, solta, Así que, como vos non vos movades, a mí xa pouco me importa, quero decir que a miña esperanza de vida ainda non esgotei, pero xa esgotei bastante. Como lle digo ás miñas sobriñas, digolle, mira, chicas, vos espabilade, porque eu xa levo levo gastada unha gran parte da miña esperanza de vida e vos aínda non. Ben, pois estas mulleres africanas, precisamente porque África é un continente colonizado, é un continente no que desde Europa, desde América, o que se está facendo é extraendo os seus recursos, pero non contribuindo ao seu desenvolvemento. É mentira que África sexa un continente pobre. África non é un continente pobre, é un continente expoliado, que non é o mesmo. E chegamos ao obxectivo 13, que é a acción polo clima, que iso vos soará máis. Aí tendes, bueno, está en inglés, pero supoño que agora con eso do ensino bilingüe, bueno, dominades o inglés, que é un primor, e ademais non é nada complicado. Aí tendes, por un lado, o efecto invernadoiro natural e, por outro lado, o aumento do efecto invernadoiro, que é o que produce o quecemento global. Porque non hai que confundir. Mira, non vos vou facer un exame, pero se forades alumnas e alumnos meus, seguro que vos lo preguntaba. Porque non é o mesmo efecto invernadoiro natural que aumento do efecto invernadoiro. O efecto invernadoiro non produce o quentamento global. O efecto invernadoiro non ten que ver co cambio climático. O que ten que ver é o aumento do efecto invernadoiro por efecto dos gases chamados así, de efecto invernadoiro, dióxido de carbono, vapor de auga, metano e, nomeadamente, o dióxido de carbono. Pero non vos preocupedes que ahora despois da COP xa hai 20 países que van desenvolver a enerxía nuclear que agora polo visto é limpa. Iso sí, cando a produce non emite CO2, agora sí, para construir as centrais, como se vai depender do uranio, etc. Pero iso é enerxía limpa, seica. Pero, bueno, en calquera caso estamos falando de emisión de CO2 e como alternativa, falábamos de enerxías alternativas, pero que está sucedendo con as enerxías alternativas? Pois que os parques eólicos se montan en calquera sitio. Non importa que sexa espazo natural, non importa que sea o mar, non importa que sexa o Cabo Vilán, que estas gabotas fuxen porque non poden estar ali, etc. Claro, que pasa ca enerxía solar? Pois que se desforestan grandes zonas do planeta e se montan placas solares ou placas fotovoltaicas que redundan en beneficios das grandes compañías eléctricas. En fin, en calquera caso, ou se cambia o modelo de desenvolvemento deste mundo e imos a menos consumo, ou, se non, pensade cada vez que mercades unha camiseta de Zara, de H&M, de non sei que é moi barata, claro, moi barata porque se fai con man de obra moi barata, porque se expolian os cultivos de algodón, etc., etc. Así que, pensade un pouquiño, se habíades de mercar 5 camisetas, pois eu non vos digo que non merquedes ninguna, pero mellor 2 sería razoable. E esta muller, Eunice Newton Foote, foi a precursora do cambio climático e foi a primeira que prediciu o cambio climático por aumento dos gases de efecto invernadoiro que daquela non se chamaban así. Ela estaba facendo estudos xeolóxicos e entón chegou á conclusión de que durante un período da historia xeolóxica os
vexetais, eran os animais moi grandes e os vexetais moi altos, estuvo estudando e chegou á conclusión de que seguramente un aumento de CO2 fixera aumentar as temperaturas, que medrara moito a vexetación. Entón comezou a facer estudos, ela tiña estudos, é mentira o que din por aí de que non tiña estudos, tiña uns estudos de élite, nunha escola femenina de Estados Unidos, que é unha tradición moi importante en Estados Unidos, que tiñan laboratorios, que era unha cousa rarísima, tiñan laboratorios e onde tivo unha formación de élite científico, experimental, que non lle tiña nada que envexar aos homes da época. Ela fixo unha serie de experimentos con tubos que iba enchendo de dióxido de carbono, de aire normal, etcétera, que os iba expoñendo ao sol e iba observando como iba aumentando a temperatura. E cando aumentaba a cantidade de CO2, pois subía a temperatura. No meu caso, fixemos pois con un compañeiro, con José Francisco Serrallé, que Inés e Manuel coñecen, fixemos unhas experiencias na universidade e no máster de secundaria tamén, reproducimos o experimento de Unisfood, pero axudándonos para o tratamento de datos de software informático, porque, claro, tomar a man como facía Unisfood, entón, poñendo sensores, se fai, non vos lo trouxen porque non podemos falar de todo, pero en calquera caso que saibades que esta muller que en 1856 prediciu o aumento de temperatura polas emisións de dióxido de carbono, foi esquecida hasta 2011, cando a descubriu, ou do 2010, Raymond Sorenson, co agravante de que nos anos 90 moitas escritoras e moitas científicas falaron dela en Estados Unidos en publicacións de renome, pero nin caso. Hasta que Sorenson falou dela no 2011, pois ninguén soubo dela. E agora sí, agora hai moitas homenaxes, faise o día de Unisfood, faise non sei que, pero ainda así sigue sendo unha gran descoñecida. E tan descoñecida como que non hai nin siquiera nin grabados nin fotos dela. Esas recreacións, bueno, esta é unha ilustración, fixos a través dos datos que aparecen no seu pasaporte. Que aparece o pasaporte con datos, pero non hai fotos. Di estatura mediana, ollos non sei que, nariz non sei cuánto, entón con iso fixeron unha sorte de retrato robot. Pero non sabemos por qué, non temos ningunha foto nin grabado. Cando das súas contemporáneas sí, porque ademais esta muller formou parte da redacción da primeira convención dos dereitos da muller de Seneca Falls, de 1848 en Estados Unidos, no que confluiu o movimento feminista, pero tamén o antirracista abolicionista. O sea que, como vedes, todo está interrelacionado e o que trato de facervos ver que a ciencia non é só algoritmos, fórmulas ou ir ao laboratorio e facer un experimento, sino que ten moito que ver que a realidade da vida, que a realidade do planeta, co que se está desenvolvendo e que é unha cuestión interdisciplinaria. E aquí, en Acción polo Clima, tendes a Greta Thunberg, que xa me enterei de que se pronuncia Greta Thunberg, no Greta Thunberg, pronunciase Greta, así con estirando I, Greta Thunberg, que a que coñecedes, nada en Suecia en 2003, pero que a coñecedes máis, que se preocupa pola xustiza climática e que, ademais, actualmente sigue loitando non só por causas que teñen que ver ca causa climática, senón en defensa, por exemplo, das comunidades indígenas de Suecia. E cada pouco, pois, deteñen en manifestacións. Deteñen a máis xente, o que pasa que da que sacan noticias é dela. E esta outra, Vanessa Nakate, que, como vedes, unha muller negra de Uganda, di que as nenas e as mulleres, di ela, desde a súa realidade, son as máis afectadas pola crise climática, sobre todo nese continente. Por qué? Porque as mulleres e as nenas son as encargadas de ir buscar a auga. E para ir buscar a auga teñen que ir moitos quilómetros cargadas. De ida non van cargadas, levan os recipientes, pero de volta veñen cargadas. E que ocorre? Pois que neses traxectos moitas son violadas, outras teñen que ir enfermas, e entón Vanessa Nakate está intentando, desde este movimento que crearon, que é dos venres climáticos, crearon este movimento e Vanessa Nakate e Greta Thunberg son dúas, pero máis, das que participan aí. E dáse a casualidade de que a igualdade de xénero nunca vai soa, porque se ademais eres negra, te lo peor. E se ademais eres pobre, peor.
E se ademais és discapacitada, peor me lo pone usted. Como di unha colega miña portuguesa, catedrática da Universidade de Lisboa, di: as discriminações son acumulativas. Son acumulativas. Pois que ocorre? Que sacan a Greta Thunberg na foto porque é rubia e sueca e non sacan a Vanessa Nakate. E moitas das veces Vanessa fai declaracións e non sae. E ela pois está loitando xunto ao resto do grupo por facerse visible, non só como muller, senón como negra. Ten o mesmo dereito que se fose blanca ou amarela. Ben, e chegamos ao DS14, que é utilizar de forma sustentable os océanos, os mares e os recursos mariños. Fixadevos, se alguén está cansa, que é normal, se alguén cansa, a mí non me parece mal que saiades a airearvos, de verdad que non me parece mal. Ni me saíde silenciosamente e non me parece mal. Pareceme moito mellor iso que esteades a falar, porque me molesta. E non me deixa concentrar. Ben, por que son importantes os océanos? Os océanos son unha parte completamente invisible. É que realmente este planeta non se debería chamar o planeta Terra, Non se debería chamar o planeta Terra, porque o 70% está ocupado polos océanos. Bueno, realmente é un océano. O que pasa que, de acordo cas costas, cas zonas terrestres que o delimitan, falamos de diferentes océanos, pero realmente hai un océano. E este ODS fala de conservar os océanos de forma aos mares e os recursos mariños. Se, por exemplo, pensades na fotosíntese, en que pensades? En plantas, en que plantas? Plantas terrestres. Algas, moi ben. Algas. Pero no primeiro que se pensa, que son plantas terrestres. No primeiro que se pensa en plantas terrestres, na reforestación, pero fixadevos, bueno, ala, despois non nos dá tempo de facer un obradoiro sobre cambio climático, que debemos facer, nin sobre os océanos. Os océanos producen o 50% do oxíxeno mundial, a metade do oxíxeno que respiramos, queridas amigas e queridos amigos, o 50%. E aínda que son moi grandes, son finitos, e estamos esgotando os seus recursos e os estamos contaminando vilmente. E o problema é que os océanos non viven sós, senón que interrelacionan cos ecosistemas terrestres e coa atmosfera. É todo un sistema. Así que, cando falamos do cambio climático, deixa, Inés, deixa, que xa... Eu xa vexo, pero... xa miro e xa vexo, pero... Como non lles vou facer un exame... Bueno, pois dicía que están interrelacionados. Polo tanto, se falamos de cambio climático, temos que falar non só da Terra, non só da atmosfera, temos que falar dos océanos. Temos que falar das augas en xeral, pero dos océanos en particular. Absorbe unha gran parte da calor, esa calor famosa da que falábamos antes, e do dióxido de carbono, porque as augas do océano absorben gran parte do dióxido de carbono que emitimos á atmosfera, de forma natural, pero sobre todo de forma artificial, de forma antropoxénica, que se chama. Pero que pasa? Pasa que as augas dos océanos, para falar coloquialmente, chega un momento en que están fartas de CO2, están saturadas de CO2. E entón prodúcese un cambio no pH. Non é que se volvan ácidas, ollo, de momento non se volveron ácidas, pero está baixando o seu pH e se están aproximando a zonas de acidez, ainda que ainda non son ácidas. Que pasa? Como consecuencia diso, as especies, algunhas desaparecen, outras emigran, por exemplo, na zona da Ría de Vigo están aparecendo especies que nunca tivemos. Están aparecendo uns túnidos que lle chaman ali as listadas, que son da familia dos túnidos, pero nunca houve tal cousa. Están aparecendo uns peixes negros que lle chaman atún negro, que tampouco é atún, que é da familia das rinchas ou das xardas ou das caballas, non sei como se chaman por aquí, etc. Están aparecendo unha chea de especies que nunca houberan nesa zona. E a cambio están desaparecendo outras, porque isto vai afectando o plancton, porque aumenta a temperatura dos océanos, as especies non poden vivir ali, etc., etc., etc. Sin contar que a contaminación. Pero, ollo,
que a contaminación non ten que ver co cambio climático. Digo a contaminación por residuos sólidos, por plásticos, iso non ten que ver co cambio climático, iso ten que ver con outros problemas. O digo porque nos talleres que organizamos, mesmo na universidade, aparecenos unha confusión entre efecto invernadoiro, que xa quedamos en que o efecto invernadoiro natural non é o responsable do cambio climático. O aumento, sí. Aparece a contaminación ten que ver con outros problemas, con desaparición de especies, con a sobrepesca tamén, pero todo eso non ten que ver co cambio climático. O cambio climático ten que ver o que vos estou dicindo. Son as dúas caras. Por un lado, o aumento de dióxido de carbono que vai á atmosfera e despois baixa unha parte pa terra e outra parte, unha parte absorbida polas masas forestais, de maneira que, se deforestamos, pois estamos impedindo que se absorbe ese dióxido de carbono en exceso, e, por outro lado, polos océanos. Se os océanos se acidifican, pois mal imos. Eu non creo que vexe os océanos ácidos, pero vos xa veremos. Así que, eso significa que a Comisión Mundial do Océano, en 2016, di que hai que redoblar os esforzos, que hai que crear áreas mariñas protegidas. Pero nada, ahora as grandes multinacionais están mesmo explorando a minería mariña, nos fondos mariños. Así que xa sabedes o que vos queda. Bueno, aquí poñovos unha muller moi destacada, que é Aida Fernández Ríos, que morreu en 2015 atropelada por un descerebrado que iba nun coche deportivo e a matou na porta da súa casa, en Moaña. E esta era a maior experta europea en acidificación oceánica. É iso que vos falei do aumento do CO2. Esta é a ilustración de Aida Fernández Ríos, aquí atendes nunha caricatura que fixeron dela. Foi un exemplo dunha muller rexa e feita a si mesma. Ela procedía dunha familia moi humilde e empezou, fixo peritaxe mercantil mentre traballaba. E despois fixo bacharelato, porque daquela peritaxe mercantil facíase con bachillerato elemental. Despois fixo bacharelato, traballando. Despois fixose técnica do CSIC, gracias a unha muller investigadora que coñeceu. E foi pasando por todas as escalas ata ser catedrática do CSIC, a categoría máis alta. Foi lideresa, mentora, tiña equipos de homes e de mulleres, dirixiu moitas campañas oceánicas e tamén traballou solidariamente ca rede de mulleres contra o maltrato. Esa cousa ideolóxica que o maltrato non existe, xa sabedes que non existe, pois ela traballou cóbado con esa rede de mulleres de Vigo contra os malos tratos. E esta outra muller, Berta Cáceres, xa no ODS 15, que é vida terrestre e ecosistemas, aquí sí que falamos de terra. Inda que estean en interacción, falamos de terra. Esta muller hondureña, unha activista que traballaba en colaboración con xente bióloga, xente científica e tiñan comunidades de loita contra a desertificación, para invertir a degradación dos solos, etc. E tivo que ela enfrontábase a multinacionais que pretendían deforestar. Bueno, pois ben, foi asasinada en 2016. Bueno, como moitas lideresas e líderes, homes tamén, que se están asesinando, sobre todo en América Latina, por enfrontarse á deforestación, por enfrontarse á privatización da auga nas comunidades rurais, por loitar a favor do desenvolvemento sustentable. E sempre, casi sempre, en colaboración con grupos científicos que asesoran e que recollen tamén o seu saber, porque non é só que a ciencia vaya ali a contarlle as cousas, sino que hai que recoller deses saberes ancestrais. E esta outra muller, tamén representante de defensa dos ecosistemas, que é keniata, ela fala das interaccións entre xénero, economía e xustiza ecolóxica, di que o seu continente foi colonizado, que os seus recursos siguen sendo roubados e que a ecoloxía ten que ser o eixe central, porque a raza, o xénero e a clase impoñen limitacións. Si aquí está o seu currículo, moi brevemente, é académica da Universidade de Kenia e investiga precisamente nestas interaccións que vos estou dicindo, desafío aos modelos de
transformación agraria, e esperemos que, como está máis protexida por pertencer a unha comunidade académica, pois non acabe como Berta Cáceres ou tantas outras. Escribe libros, é autora de numerosos libros e é cofundadora do colectivo ecofeminista africano e pertence á rede de mulleres pola terra e polo clima. E traballa a favor da soberanía alimentaria. Que quere decir iso? Pois quere decir que as comunidades se nutran dos seus propios recursos. Por exemplo, que sentido ten que aquí sexa máis barato comer espárragos de Perú que espárragos de Navarra? Eu, cando vou ao supermercado a mercar espárragos, nunca é moi difícil que atope espárragos con denominación de orixe de Navarra. E despois, investigando, resulta que moitas desas marcas de denominación de orixe Navarra traen espárragos chineses e despois fan a conserva. Entón, eso seino por falar con xente das fábricas, non é que eu inventara. De cada 3 espárragos, poñen 2 que traen da China e un de Navarra. E en que se distinguen? Segundo as miñas amigas biólogas que traballan nas fábricas, en que os espárragos de Navarra, cando se teñen unha textura, que están como al dente, e os outros son moito máis brandos, que eu non era experta en espárragos, bueno, sigo sin sela. Entón, que sentido ten iso? Por que son máis baratas, por exemplo, en Cangas, na praza de Cangas do Morrazo, que é onde vivo agora, moitas veces veñen pescadilliñas canadianas, veñen de Canadá, e son moito máis baratas que as que se pescan na ría. Que ocorre? Que a xente dos barquiños de baixura da ría ten que baixar os prezos e non lles compensa. Por exemplo, a rabaliza, que agora se chama lubina ou lubinita, eu nunca lle chamei así, eso só viña nas novelas. Bueno, pois a robaliza, basicamente, hai robaliza de piscifactoría e hai algunhas que veñen, hai unha piscifactoría en Aveiro, en Portugal, que non é tan mala como as piscifactorías que hai en terra, que tamén hai piscifactorías en terra, de langostinos. Ahora que ven o Nadal, ollos langostinos. Non merquedes langostinos de cultivo, é preferible que merquedes mexillóns, que son de cultivo, pero polo menos son de cultivo das rías. Ben, pois hai moitos langostinos que se crían en piscifactorías en León e por terras da meseta. Bueno, pois, que pasa? O que vos decía, que os barquiños de baixura galegos teñen que baixar os prezos e teñen que poñer os prezos das súas capturas o prezo das piscifactorías. E entón non poden competir e acabarán amarrando os barcos e a pesca de baixura a ese paso, como non estea protexida, ten os días contados. Bueno, pois imaginádevos o que ocorre en África. Esta muller, Ruth Nayambura, sigue os pasos da Premio Nobel da Paz, Wangari Maathai, que aí tendes, que faleceu hai xa uns anos, que creou un movimento que era o Cinto Verde, movimento basicamente de mulleres que o que facía era plantar árbores para protexer a zona onde vivían da seca. Entón plantaban e regaban árbores con rego de pinga-pinga, etc. Ben, e así chegamos ás declaracións da ONU que afirman que as sucesivas crises mundiais están poñendo en perigo o logro dos obxectivos de desenvolvemento sustentable. Fixadevos que esa xenda se promulgou en 2015. Se a tivesen que promulgar agora en 2023, eu teño as miñas dúbidas de que iso saíra adiante. A igualdade de xénero, diela, é fundamental para alcanzar os ODS e debería estar no centro dos esforzos por reconstruir e mellorar. E para rematar, remato cunhas palabras de Evelyn Foskeller, biofísica, matemática, profesora do Instituto Tecnolóxico de Massachusetts, que morreu este ano, faleceu este ano, e foi unha das miñas mestras, digo mestras nos estudos de xénero, e que convidamos nun par de ocasións a que nos viñera a ilustrar ca súa sapiencia, porque era das pioneiras estupendas. Cando lle decían, e usted, nas entrevistas, usted habla de mujeres, decía, no, mire, eu do que estou falando é de ciencia, e do que máis aprendo é de ciencia. E ademais isto, decía ela, tentamos solucionar un problema de séculos. Non é un problema das mulleres, é un problema que atinxe a propia ciencia, as organizacións e institucións, a sociedade, os homes
e as mulleres. E con isto remato, agradecendo a vosa presenza e a vosa atención, vale? Estamos na ópera.